Ola, como están? O Concello vai recurrir ante o Tribunal Supremo a sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galicia que anula a creación de tres prazas no consistorio. As de secretario, interventor e tesoureiro de apoio. Farao cun argumento principal. A taxa de reposición cero establecida polo Goberno Central para as Administracións Públicas non debe ser tida en conta se non se crean novas prazas de funcionario. Neste caso, os tres novos postos foron cobertos con habilitados nacionais que se atraballaban noutros concellos. A voceira do Executivo María Pardo insiste ademais en que as prazas non supuxeron ningún aumento dos custos de personal para as arcas municipais. A Xunta de Goberno acordou oxe recurrir ante o Tribunal Supremo a sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galicia que anula a creación das prazas de secretario, interventor e tesoureiro de apoio. Faino porque cree que o fallo non ten en conta unha cuestión fundamental, que a taxa de reposición cero imposta polo Goberno de Madrid non lle afecta a postos que non supoñan a contratación dun novo funcionario. Se refiere a que la tasa de reposición es para la creación de nuevos habilitados, no para que los existentes y que existen en la Administración Global puedan ir de un puesto a otro, puesto que el número de habilitados no cambia, no se están creando puestos nuevos de habilitados, sino que son los mismos. Otra cosa es que estén en un ayuntamiento, en otro o en un tercero, pero los números de puestos son los mismos, es decir, no se crean nuevas plazas de funcionarios. Pero, ademais, o Executivo cree que a sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galicia vai en contra da doctrina dictada polo Tribunal Supremo e que impide o cese dun habilitado nacional se non se crea un posto de apoio. De feito, explicou María Pardo, este argumento foi tido en conta polo Tribunal nun auto sobre o mesmo caso. Ademais, a voceira do Goberno pon o acento en que a creación das tres novas prazas non supuxo ningún aumento de custos de personal para o Concello de Santiago que diminuíron en 400.000 euros anuais dende a chegada do PP. Y si hubiera que haber habido una modificación presupuestaria para aumentar la partida, para suponer el aumento, no se podría haber adoptado sin esa modificación presupuestaria algo que no se hizo en ningún momento. Tenemos un 30% menos de asesores, se amortizan plazas de habilitados, etcétera, etcétera, sí. O sea que eh, en, en, en general aún hay un ahorro importante para el concepto. A voceira do Executivo Mosouse moi molesta cos que entenden que os dous habilitados nacionais que cubriron os postos de secretario e interventor son afins. María Pardo sostén que a única contratación política no Concello de Santiago foi o da interventora cesada, Inmaculada Viña, por parte do bipartito. E neste Concello a única persona que ha ocupado un puesto político ha sido a señora Inmaculada Viñas, que ha sido secretaria seral do bipartito en materia de administraciones públicas. Entonces, cuando se hace ese tipo de afirmaciones, por favor que se prueben ¿Eh? y que no sean solamente los diseños de la operación Pokémon y de, los, eh, de, de personas tan cualificadas como son los trabajadores de una empresa concesionaria municipal. Ademais, María Pardo asegura que a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia non ten ningún resultado na práctica porque o único que fai é anular a relación de postos de traballo de 2011, que xa foi superada pola dos anos seguintes. O goberno local ten 10 días de prazo para anunciar formalmente que vai recurrir o fallo ante o Supremo e 30 días máis para presentar o recurso. A sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia é a resposta a unha demanda presentada polo PSOE que hoxe non quixo facer valoracións a espera de coñecer cales van ser os pasos do goberno. Si falou o voceiro municipal do Benegar, Rubén Cela entende que o fallo ven a demostrar o que leva a nos denunciando a oposición que o nomeamento dos novos secretarios e interventor foi unha decisión política injustificada. O BNG cree que o Tribunal Superior de Justiza de Galicia non fai máis que darlle a razón á oposición e aos sindicatos que denunciaron que o Executivo actuou de forma arbitraria o crear tres novas prazas de secretario, interventor e tesoureiro se ben esta última non se chegou a cubrir. Rubén Cela lamenta que se echan os veciños os que teñan que pagar o que cualifica de decisión sectarias dun goberno fallido. Un goberno prepotente, un goberno autoritario que abusa da súa maioría absoluta, carente de todo rigor, que en moitas ocasións, pois como é o caso, pois incluso actúa eh, contrario ao dereito, e que todo ese tipo de actuacións que as acaban pagando sempre son os veciños e as veciñas de Santiago, que terán que pagar cos seus impostos as costas deste suicio, a defensa eh, por parte eh, do Concello e as consecuencias prácticas que se puedan derivar desta sentenza. Rubén Cel explica que a decisión do PP fixo que Santiago teña tantos secretarios e interventores como Madrid, unha cidade de 3 millóns de habitantes e máis que ningún outro concello galego. Ademais, o voceiro nacionalista lamenta que o goberno decidira destinar 70.000 euros anuais a cada un desespostos, postos, mentre se aplicaba importantes recortes pros demais traballadores do concello. Por último, o concelleiro nacionalista pide e a Xunta que dé explicacións sobre esta sentenza, porque o único informe favorable á creación das novas prazas foi asinado por un director xeral do goberno galego. Argumentos os da oposición que non comparte, nin moito menos o alcalde de Santiago, Ángel Currás, defendeu a decisión de presentar un recurso anto supremo porque dixo a creación das prazas estaba xustificada e non se incumpriu ninguna norma de carácter xeral de feito o plazo termina, remata en 10 días, me parece que é o 15 de maio, e eh, os abogados e os procuradores están xa sobre ello. Non, pois que se refire eh, a o caso do Tribunal Superior de Justicia de Galicia a normas, como decía, disposicións de carácter xeneral, dous reales decretos lei, eh, eh, se considera, lóxicamente, que precisamente por elo non, non consideramos que este suficientemente xustificada esas conclusións na sentencia. Cambiamos xa de asunto. O Consorcio vai a remitir a próxima semana o Concello o documento inicial do Plan Especial do Camiño de Santiago para que o Goberno local o estuda e lle remita despois a Consellería de Medio Ambiente. Este foi un dos asuntos abordados na reunión que mantiveron esta maña a xerente do organismo María Antón e o alcalde Compostelán Ángel Currás. O plan especial do Camiño de Santiago no término municipal de Compostela está un pouco máis cerca. A semana que ven o consorcio vai a remitir o documento inicial ao Concello que o analizará e despois o reenviará a Consellería de Medio Ambiente. Explicou no ao alcalde que esta mañá se reuniu ca xerente do consorcio. Ángel Currá salientou a importancia dun documento que porá en valor o tramo final da ruta xacobea. E é fundamental porque queremos recuperar íntegramente desde o punto de vista medioambiental o camiño de Santiago o paso polo noso municipio. De tal maneira que poidamos incluso ver eh, a redacción do informe de sostenibilidade ambiental do camiño de Santiago. É clave de cara a poñer en valor un tramo do camiño de Santiago que é na entrada en Compostela eh, de cara, como digo, o ano 2021. Noutra orde de cousas, o alcalde María Antón analizaron a posta en marcha a partir de setembro dun laboratorio de anerxía no marco dun proxecto europeo. A través dele, a Oficina Técnica do Consorcio prestarálle asesoramentos particulares que queiran mellorar a sustentabilidade ambiental das súas vivendas. Un asesoramento a todos aqueles particulares da cidade histórica que queiran realizar actuacións en materia de eficiencia energética para mellorar a habitabilidade dos das vivendas e tamén, por outra parte, cumplir co objetivo de 2020 que é de emisións de CO2. Este é outro aspecto fundamental. Por último, na reunión desta mañá falouse dunha nova exposición que acollerá o Museo das Peregrinacións de Santiago no último semestre do ano. Será unha gran mostra sobre o debuxante Miguel Anxo Prado, a primeira antoloxía que se realiza en Galicia sobre o ilustrador. Por certo, que o Museo das Peregrinacións acolle dendo Mércores unha nova exposición organizada polo Consorcio. A mostra reúne unha selección de réplicas en Madeira Os instrumentos que se poden ver no Pórtico da Gloria, Fídulas, armas, laudes ou salterios, son algunhas das pezas da colección, na Fundación Barrié de la Maza. Xunto a cada instrumento aparece un panel informativo para situálo no conxunto do Pórtico. Ademais, a exposición completase con fotos en gran tamaño de Jordi Sarra e panéis interactivos para ver os instrumentos en 3D. A inauguración da Mostra Estivo presidida polo alcalde de Santiago, Ángel Currás, e a xerente do Consorcio, María Antón. A exposición poderá se ver ata finais de setembro. E a Concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible deu conta de melloras incluídas no contrato de mantemento das zonas verdes. A concesionaria CESPA vai elaborar un plan de sensibilización ambiental que terá como epicentro físico o centro de interpretación de Belvis. Objetivo é poñer en valor os moitos parques de Santiago para que os coñezan a fondo tantos composteláns como os turistas. Ademais, perséguese un mantemento das áreas verdes máis sustentable. CESPA vai elaborar un plan de sensibilización ambiental orzamentado en case 350.000 euros. É unha das melloras incluídas no contrato de mantemento das zonas verdes, da que deu conta hoxe a Concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible. María Pardo lembrou que Santiago é a cidade española con máis parques e é preciso sacarlles partido. Santiago, volvo a decirlo, é a cidade con máis zonas verdes de España. Siempre se habla de Vitoria, pero Vitoria, bueno, pues echa mano de eh, zonas verdes general y mete montes, etcétera. Y Santiago es la que más zonas verdes y más parques tiene por metro cuadrado, que eh, tiene 26 metros cuadrados por habitante. ¿Eh? Entonces tenemos que sacar partido de ello, partido eh, eh, tanto eh, eh, respecto de nuestros ciudadanos, de la calidad de vida que le aporta. Para iso, CESPA encargarase da xestión do Centro de Interpretación Ambiental de Parques e Xardins, ubicado en Belvís, e dende ali dirixirá dúcias de actividades distintas. Organizaránse visitas guiadas ás zonas verdes, tanto para escolares como para a poboación adulta. Publicaránse folletos informativos que se repartirán en puntos estratégicos como hotéis ou centros socioculturais e mesmo se creará unha aplicación GPS. También habrá una aplicación para móviles eh, en el cual eh, con, mediante unas fotos se podrá hacer un modelado en 3D de lo que se fotografía en los parques y una vez subida la nube se descargará en 3D. Habrá también una aplicación que permita vía GPS que el usuario que esté en un parque, ruta o zona verde sepa su posición respecto de árboles significativos o monumentos importantes ubicados en esa zona o cerca de ella. Para eso, CESPA contará con colaboración de la Universidad de Santiago. No Centro de Interpretación de Belvis organizarase unha exposición temporal sobre os parques de Compostela e outras mostras permanentes sobre cuestións relacionadas ca xestión ambiental sustentable. Nesta liña, o plan de sensibilización tamén inclúe accións dirixidas aos traballadores de Cespa e aos cidadáns en xeral da necesidade dunha xestión sustentable das áreas verdes. E a Asociación Hostelería Compostela organiza en colaboración ca cooperativa ANACO un obradoiro gastronómico sobre Anchoa. Será o Vindeiro Luns no Centro de Formación Profesional de la Mazda Bade. O taller contará ca presenzado o prestixoso chef madrileño Paco Roncero. Do Cantábrico para Compostela, a Anchoa será a protagonista dun obradoiro gastronómico Vindeiro Luns, 5 de maio, no Instituto Lamas de Abade. Esta iniciativa solidaria é froito da colaboración entre a hostelería Compostela e a cooperativa Anaco e propón divulgar as propiedades culinarias da Anchoa do Cantábrico, un produto envasado e elaborado de xeito artesanal en Galicia. O director de comunicación da Asociación Hostaleira, Ser Álvarez, di que Anchoa é un produto gastronómico moi arraigado en Galicia e que por iso é importante divulgalo. Dende a Asociación de Hostelería queremos darlle a ben vida a esta iniciativa e darlle toda a nosa axuda no que sexa posible para tratar de divulgar, por un lado, as propiedades culinarias non da anchoa como produto gastronómico, dentro da nosa tradición gastronómica, ademais, é un produto moi presente, que marida moi ben con produtos moi típicos nosos, como poden ser os queixos da Arzúa Ulloa ou uh -huh. os viños. O principal atractivo do acto será a participación a cargo da cociña do chef Paco Roncero, que conta cun dúas estrelas Michelin. O obradoiro rematará cunha degustación de anchoa do Cantábrico que elabora a cooperativa Anaco. Achegámoslle os de seguido algunhas suxestións pro seu tempo de lecer na nosa xenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo, contánololo Meteo Galicia. Pedras de Santiago, ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada típicamente anticiclónica con tempo seco e soleado e ventos do nordés. Os ceos estarán despexados salvo algunhas nubes de estancamento na mariña luguesa. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán lixeiramente. No domingo Galicia quedará nunha zona intermedia entre dous anticiclóns. Así os ceos estarán despexados e os ventos operarán frouxos de dirección variable en xeral. As temperaturas subirán tanto as mínimas como as máximas. Prolunsa gardase a chegada dunha fronte que traerá consigo un aumento das nubes, con chubias que comezarán pola noite. Os ventos soprarán frouxos do sudoeste e as temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado. Maña en Santiago teremos ceos totalmente despexados e ventos frouxos do nordés. As temperaturas subirán a mínima de 9º e a máxima chegará a tos 22. No domingo os ceos presentarán algunhas nubes altas e os ventos operarán frouxos de dirección variable. As temperaturas subirán a mínima será de 11º e a máxima de 23. Pro luns agardan seceos anubrados, os ventos serán frouxos do sur pola maña e moderados do suroeste pola tarde. As temperaturas baixarán, a mínima será de 9 graos e a máxima será de 19. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas doxes, xa saben que poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos o lunes a partir das 8 e cuarto da tarde. Desfruten da fin de semana.